Un día, el chegou á casa anegado de tristeza. Creo que foi a única vez que non me fixo caso, nin tan sequera reparou en min. Pechouse no cuarto e ali estivo durante moito tempo, mentres eu, preocupado e desconcertado, non sabía que facer. Intuía que algo grave pasara, mas non era capaz de adiviñar que podería ser. Acabei indo laiar ao pé da súa porta. Non me sentía con forzas para soportar máis tempo aquela situación. Abriu algo despois e entón sí que reparou na miña presenza. Abrazouse a min e chorou todo canto quixo. Era a primeira vez que o vía así. Foron días terribles. Nunca souben ben que sucedera, pero sí cheguei a entender que se rompera a relación con ela, que ela nunca máis viría pola casa, que tampouco nós volveríamos visitar a súa, que non habería máis paseos pola praia ou polo campo. A tristeza instalouse de xeito permanente no noso piso. A música deixou de encher o aire. Os paseos fixéronse máis curtos e máis aburridos. Que días máis amargos. Agora el facíame máis caso. Deixábame estar cantas horas quixer tumbado ao seu carón. Pero non me sentía máis contento, pois a súa tristeza expandíase pola casa inteira e alcanzábame tamén a min. A tristeza foise temperando co paso das semanas. Quizás haxa algo de certo nese dito de que o tempo todo o cura. Unha tarde comezou a soar de novo a música, aínda que eran sempre cancións tristes e melancólicas. Os paseos fixéronse máis longos, e sospeito que nesa época ele agradecía máis que nunca terme ao seu lado e verse na obriga de sacarme á rúa todos os días. Durante os meses seguintes, 3 mulleres máis entraron na súa vida. Unha delas era moi simpática, cada vez que viña pola casa parecía como se un terremoto fixese vibrar ata o obxecto máis pequeno. Canto anhelei que tamén con esta o meu amo se pechase no seu cuarto. Desexaba escoitar de novo as risas e ver nos ollos del as faíscas de felicidade da outra vez. Mas non ocorreu así, e ningunha daquelas mulleres durou moito tempo ao seu lado. Outra volta volvíamos a estar os dous sós.